el se escondeu na casa de unha avoa e bueno, pues estuvo intentando marchar de España, iba a coller un barco e chegou tarde, precisamente porque andaba a policía polo barrio onde estaba ele escondido e non pudo salir, e tuvo que tardou máis do tal. Pero resulta que cando chegou ali ou xa non chegou, se deu conta de que xa habían atrapado os seus compañeros que se iban a escapar. E ao día seguinte apareceron mortos ali, o sea, asesinados no tal. En Francia, pois claro, o meteron nun campo de refugiados, como pode ser os de Gaza, están os refugiados ali, que había cerca de 200.000 españoles, nunha zona que era unha playa, e incluso tiñan que cavar fosas na playa para guardarse do frío. Ali estuvo pois hasta que viñeron os alemáns, invadieron Francia, e bueno, ao final o colleron, e ao final terminou en Mauthausen. El era un futbolista, xogaba fútbol, e ali tiñan os equipos. Chegou un momento que o ficharon e tal, e dous compañeros máis lles dixeron que sí, que xogaban, pero con a condición de que os puxeran na cociña. Os presos de noite no inverno sacaban ás 3 da mañá, ás 5 da mañá desnudos. Había xente que non aguantaban, e hubo unha serie deles que se botaron contas alambradas porque non aguantaban. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.